O novo goberno do Carballiño entre o Partido Socialista e o Partido Popular anuncian o reparto de consellerías. Galicia cada unha cifra de desemprego inferior a 118.000 persoas por primeira vez dende que hai rexistros. A oficina de turismo do Carballiño abrirá esta tempada estival de martes a domingo. A décima edición da Ruta dos Fornos chegará este sábado a San Cristóbo de Cea con sete paradas gastronómicas. Hola a todos, moi boa noite. Como están? Comezamos hoxe falando da noticia do día. Neste caso, compareceron un Partido Socialista e Partido Popular do Carballiño para anunciar o reparto de concellerías despois do seu pacto de goberno. Hoxe contámoslles como queda este calendario. O novo goberno do Carballiño, personificado polos líderes do Partido Socialista e do Partido Popular Carballiñeses, presentaron hoxe os pormenores do seu acordo. Nos últimos días, ambos equipos traballaban na conformación e no reparto de áreas. A área de Economía, Facenda, Orzamentos e Administración Xeral xunto coa Alcaldía será para Francisco Fumega estes dous próximos anos. O urbanismo, obras, vivenda e deporte será para o tenente alcalde Pepe Rafael Castro. Outras áreas quedan divididas con reparto de competencias entre ambos partidos e algúns departamentos como Cultura, Turismo e Industria ou Benestar mantenen ao seu responsable. Nesa delegación de concelleiros pois, eh, eh, consideramos oportuno crear as seguintes áreas. Unha área de Economía, Facenda, Orzamentos e Administración Seral eh, xunto que a Alcaldía que nestes primeiros dous anos serán levados pola miña persoa. Un área de urbanismo, obras, vivenda, contratación administrativa e deportes que serán levadas polo teniente alcalde José Rafael Castro Gil Seixas. Un área de persoal na que vai seguridade, emergencias municipais, mobilidade, régimen interior que levará Alberto Acero Carneiro unha área de cultura que continuará levando o concelleiro actual Diego Fernández Nogueira. Un área de servicios sociais e sanidade que levará a Silvia Baranda Fernández. Un área de medio ambiente e termalismo que levará a María Elvira Torres González. Un área de política de benestar comunitario que levará a Rosa María Fuentes García. Un área de medio rural que levará Miguel Fernández Castro un área de información, promoción turística e industria que levará eh, Manolo Dacal, un área de emprego, comercio, subventura e participación cidadá que levará Diana González Fumega e un área de promoción social e educación que levará Lorena Castro Reynoso. Esas son as áreas nas que vai pivotar este goberno vai ser un goberno no que eh todas as concellalías van a estar implicadas porque teñen co moitas cousas en común, dende persoal ata programas mm. conxuntos, ata subvencións, e eh, o que se trata e o éxito si deste goberno pois vai estar en na capacidade que teñamos para eh traballar como un solo equipo que ten que pensar, no vendo o Carballiño, no futuro do Carballiño e esa é a finalidade que nos moveu eh pola nosa parte, penso que tamén pola parte do Partido Popular, a chegar a este acordo. Ambos destacaron que o objetivo é ter un goberno unido que traballe polo Carballiño. Para este reparto anunciaron unha rebaixa do 5% no soldo do alcalde e do anterior tenente alcalde. As demais mantenhen as competencias. Destacan que as áreas que pediron por ao Partido Popular foi co interese de poder facer un pouco máis dentro delas. Eh, o acordo chega pois, depois de moitas negociacións eh, o que buscamos é eh, ter un goberno unido e eh, que traballe polo Carballiño. Eh, a nos interesaron unha serie de, de consellerías, como é eh, Deportes, medio rural, medio ambiente, comercio, educación, pois porque víamos que podíamos facer algunha cousa, política social tamén, collemos unha parte dela porque nos interesaba para intentar movelas un poquinho máis é o que dixo o alcalde. Non? O que buscamos é que todo o equipo traballe xunto, vai haber ver as súas, os seus problemas entre nós e ca xente, porque vamos a intentar traballar e facer cousas. O facer cousas vai haber xente que non está de acordo, é normal, é, por eso o que nos temos seguro que é o traballo, que vamos a intentar facer cousas polo Carvalhinho. Os outros grupos da oposición actual, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego, manteñen o seu rexeitamento inicial a este proxecto. E seguen considerando que se debe a unha moeda de cambio, non a un acordo de mellorar polo interese do Carballiño. O Bloque Nacionalista Galego considérase a única alternativa con proxecto político para o Carballiño, e Espazo Común augura un futuro de confrontacións no novo goberno. Bueno, pois, dende o BNH, consideramos un auténtico disparate este pacto entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Queda claro que a única alternativa política, seria, rigurosa, con proxecto político para transformar a vida da veciñanza do Carballiño e o Bloque. Este pacto, nos consideramos que só responde a intereses particulares do Partido Popular e do Partido Socialista, non é polo ben do Carballiño, sino polo ben deles. Ainda que o pacto foi sorprendente, chamativo, eh, bueno, levan durante todo este tempo o Partido Socialista apoiándose no Partido Popular para aprobar todo aquilo que, que necesita. Eh, por poñervos un exemplo, pois a subida de soldos que tuveron o inicio de mandato, estamos eh, co goberno máis, máis caro da historia do Carballiño, eh, elexiron o Partido Socialista e o Partido Popular a peor ubicación para o, o novo centro de saúde, entón, bueno, eu non, nos non entendemos este pacto. Eh, ademais, tampouco compartimos esta forma de facer política, este mercadeo de intercambio de intereses e antepoñer, como decía, os intereses particulares, sino que para nosa política é transformar a vida da veciñanza, mellorar a súa calidade de vida e eh, antepoñer os intereses, xerais, os intereses particulares. E entón, dende o BNG apostamos eh, pola coherencia, pola decencia e pola responsabilidade seguímo vendo exactamente igual, é dicir, párcenos unha estafa a cidadanía do Carballiño, párcenos un engano masivo perpetrado por dous grandes partidos que en teoría son antónimos, en teoría son antagónicos, en teoría están enfrontados por casi todo como vemos a diario nos xornais, pero parece que no caso do Carballiño confluen unha serie de intereses eh persoais evidentemente eh, os intereses do Carbeño deixan son lado porque é obvio que o Carbeño se utiliza como moeda de cambio eh, por parte do presidente da deputación que flaco favor lle fai ao Carbeño este señor este tal Luis Menor eh, o que antes era blanco agora é negro e o que antes era negro agora é branco non? Eh, primeira cuestión que plantexamos, se isto é tan bo para o Carballiño como nos están vendendo ahora, por que se tardou tanto en facelo? O señor Fumega que agora non ten ningún problema en pactar co que era o seu máximo rival político, leva nove anos de alcalde. Que pasa que fai dous anos, fai tres anos, fai un ano era malo para o Carbeño e agora é bo non, o único que cambiou foi que Fumega viu tremer a alcaldía, aproveitou a negociación con outro que está vendo tremer o seu posto de presidente da deputación e polo medio, pois, utilizaron o Carveiño como moeda de cambio. E nos sentimos que isto, que isto remate así porque eu creo, ou creemos en despazo común, que non é o que demandaba o povo. O voceiro do PP que di un día unha cousa e outro día outra, como estamos vendo, porque están aí os plenos emitos Badalnova, Badalnovas e calquera pode ver a actitude dos voceiros, ou sea, dos representantes do PP cara ao goberno durante este ano, criticando, chamándolle mentirosos, sentindo de -se ser defraudados, levando mocións de todo tipo e incluso levando unha reprobación, polo tanto non ten sentido eh, que agora se chegue a un acordo con quem fai un mes era malísimo e agora valo atornillar a alcaldía dos anos máis. Para nós é un, é un sinsentido, pero que digo que decía no seu momento o voceiro do PP que os votantes do PP no Carballiño lle pediron que non pactara con nós e que pactara con Fumega. A pena que non xoixeran na campaña, non que ian a pactar con Fumega porque decían todo o contrario. E tamén hoxe, coñecimos as cifras do parón deste mes que acaba de rematar o mes de xuño. Así, Galicia volve a ter unha cifra récord, baixa das 118.000 persoas desempregadas. O mercado laboral galego continúa cunha evolución favorable pechando xuño con datos históricos un mes máis. É a primeira vez desde que hai registros en 1996 que o paro sitúase por debaixo das 118.000 persoas. En concreto, registranse 117.938 en situación de desemprego, a cifra máis baixa desde hai 28 anos. Así o afirmou o Conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González. Hoxe eh, temos eh, as cifras do paro e eh, creo que hai que volver a falar de cifras históricas porque por primeira vez na serie histórica no ano 96 estamos por debaixo dos 118.000 persoas desempregadas nas listas do paro, 117.938 en concreto. Baixamos o paro en todos os sectores, en todo o territorio, tamén aquí en, en a provincia de Lugo en todos os colectivos e ademais baixámolo a maior ritmo que o resto das comunidades autónomas e que o Estado no seu conxunto. Non? Temos eh, moi bons datos tamén de afiliación, eh, 1.084.000 eh, persoas, eh, o mellor dato de afiliación no mes de suño dentro do ano 2005, Eu creo que hai que seguir nesta liña, todo isto refrexa unha tendencia eh, positiva e, sobre todo, traballar no traballo que estamos facendo dende a Xunta de Galicia para que aquelas persoas desempregadas poidan canto antes eh, estar empregadas e eh, mellorando os servicios que lle estamos dando, tanto nas instalacións, hoxe este é un exemplo de autoemprego, pero tamén estamos traballando na mellora das instalacións das nosas oficinas, como nas ferramentas informáticas que poñemos a súa disposición para... Na comparativa anual, por sectores, liderou a baixada o primario seguido da industria da construcción e dos servizos. En canto aos colectivos prioritarios, diminuiu o paro nas mulleres entre os menores de 30 anos e nos parados de longa duración. Así, referiuse tamén a modernización do Servizo Público de Emprego Galego, con medidas, entre outras, como a ferramenta baseada en Intelixencia Artificial EMI, para casar oferta e demanda que é pioneira no Estado, e aos bons resultados do Programa de Seguimento Intensivo da Demanda de Emprego, que está a permitir afinar que nas listas do paro estean as persoas que demandan emprego dun xeito activo. Da quero destacar que Galicia é a única comunidade autónoma que ten unha ferramenta baseada na inteligencia artificial para casar esa oferta e esa demanda e por suposto na formación, como non pode ser eh, de outro xeito. O noso obxectivo é que as persoas que demanden activamente emprego consigan canto antes ter ese posto de traballo para cubrir por outro lado a escasez de man de obra que nos están trasladando as nosas empresas. Traballaremos para que nas listas do paro estén efectivamente eses que demandan activamente emprego. En ese senso, quero destacar tamén os bons resultados do programa de seguimento intensivo da demanda de emprego pois que nos está permitindo afinar moito e eh, permitir ou ter, determinar que nesa lista de desempregados estean únicamente aqueles que demandan activamente emprego os que lle queremos dar os mellores servicios para que canto antes atopen o emprego que demandan as nosas empresas. E xa comezou a temporada estival e así tamén abriu a Oficina de Turismo do Carballiño, que estará aberta de martes a domingo e ademais tamén ofrecerán visitas guiadas. O Concello do Carballiño, dende a súa área de Turismo, anunciaron a apertura da Oficina Municipal de Turismo na temporada estival, de martes a domingo, en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde a 8 da noite. O xoves ofertan unha visita guiada ao Templo da Veracruz en horario de 10.15 a 11 da mañá, previa reserva gratuita na propia oficina de turismo. O Museo Endográfico do Arenteiro tamén permanecerá aberto de mércores a lunes en horario de 11 da mañá a 8 da tarde. Debido ás actuacións contempladas no Plan de Sostibilidade Turística, os bungalows permanecerán pechados este verano. Esta fin de semana temos unha nova edición da Festa do Pan de Cea. Neste caso, comezarán o sábado ca súa xa tradicional ruta dos fornos, que a cada a décima edición. Contamos xes máis. O Concello de San Cristobo de Cea xa ten todo preparado para un dos eventos gastronómicos máis importantes. A Ruta dos Fornos celebrarase o día 6 de xullo con sete antigos fornos de pan de cea como escenario desta experiencia singular que converte a Vila de Cea en punto de encontro para a degustación de viños e petiscos con produtos galegos de calidade certificada. Como non, tamén haberá ambientación musical. Dende o Porriño chega a agrupación musical San Xurxo de Mosende. Os teimosos de Villa Sobroso chegan desde Mondariz. Dende Castrelo do Val chega Candaira. Os amigos do Acordeón, Terras de Celanova e Pablo Estevez farán Masia, animación de rúa con Masia Ambulante. Os tiques estarán a venda a 10 euros ata este venres día 5 de xullo. O funcionamento dos fornos será igual que en anos anteriores. A partir das 4 e media da tarde, o stand na Praza Mayor abrirá para o cambio de tickets por pulseira máis vaso. Dende as 6 e media da tarde, ata as 11 e media, haberá apertura de fornos. Celebraremos aquí en CEA a décima edición da Ruta dos Fornos, e o domingo a 31 edición da, da, da Festa do Pan. Eh, a Ruta dos Fornos é un evento que, que ano tras ano está pois, collendo unha maior participación, eh, pasando xa no, no ano anterior dos mil participantes, e eh, que contamos este ano superalo. Eh, Trátase dunha ruta gastronómica por sete antigos fornos de pan de cea, en cada un diles pois, haberá un menú eh, de petiscos eh, variado, e tamén eh, poderán degustar viños con denominación de orixe eh, galegos. Eh, este ano como, ni, como novidade tamén haberá cervexa, cervexa Estrella Galicia que, que patrocina o evento eh, en dous díser fornos, eh, porque bueno, era unha demanda que tiñamos danos anteriores eh, este ano pois, por fin animámonos a poder, a poder poner cerveza. Eh, pecharase a ruta dos fornos con, cun concerto dun grupo de versiosa, cunha disco móvil hasta, hasta altas horas, para que a xente poda disfrutar dunha xornada festiva e de lecer nun entorno diferente e eh, moi bonito que é o casco antigo de CEA en a que ao eh, ser unha festa que empeza, que empeza xa por a tarde eh, a participación pois é moi variada eh, de, desde familias hasta xente nova, xente maior entón, bueno, eh, animo a todo o mundo a que, a que veña a CEA o vindeiro domingo 6 de xullo porque seguro que é a festa que lle gusta. E hoxe día 3 de xullo é o Día Internacional Libre de Bolsas de Plástico. Este día ten un objetivo claro, reducir as bolsas de plástico dun so uso e promover o consumo responsable. As bolsas de plástico converteronse nun dos objetos máis cotiánse e tamén nun dos máis prexudiciais para o medio ambiente. Algúns países como Francia e Italia xa proibiron a produción de bolsas e reduciron significativamente o seu consumo. Outros países como Reino Unido, Portugal ou Suecia optaron por aplicar impostos sobre o uso das bolsas. En outros países como Finlandia ou Alemanha os establecementos estableceron acordos voluntarios. As bolsas de plástico tardan máis de 500 anos en descompoñerse. Estímase que cada persoa utiliza unha media dunhas 230 bolsas de plástico ao ano, o que supón máis de 500.000 millóns de bolsas de plástico no mundo. É tempo de actuar e non quedarse con os brazos cruzados. Evita que... En canto a provisión meteorolóxica para mañá xoves, teremos estabilidade de temperaturas altas no Carballiño, 12 graus de mínima e 32 de máxima. Tamén calor na capital do Ribeiro, 15 graus de mínima e 36 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de Garda para os vinteiros días será de Jesús Fontaiñas Lastra na Avenida Castelao número 35. Nos volvemos de novo mañá xoves con máis información. pasen moi boa noite. O novo goberno do Carballiño entre o Partido Socialista e o Partido Popular anuncian o reparto de concellerías. Galicia cada unha cifra de desemprego inferior a 118.000 persoas por primeira vez dende que hai registros. A Oficina de Turismo do Carballiño abrirá esta tempada estival de martes a domingo. A décima edición da Ruta dos Fornos chegará este sábado a San Cristóbo de Cea con sete paradas gastronómicas.